Estas son as mañás de Radio Líder en Santiago de Compostela, falando de tatuaxes, falando de política, falando do que acontece na capital galega en toda a nosa ampla contorna. Bueno, esta fin de semana, na nosa comarca, nun punto non moi lonxano de Santiago de Compostela, non moi lonxe, concretamente no Concello de Brión, vais a celebrar unha nova edición da festa de Santa Minia, na honra a Santa Minia. Estivemos o ano pasado con polémica, podemos dicir, unha polémica que xa se foi perdendo fuelle, porque ao final explicouse todo ben, a nova imaxe da propia Santa Minia, o explicou o párroco, trascendencia a nivel nacional. Bueno, pois, ao final, pois mira, falouse de Brión, ao final, pois, explicando as cousas, pois temos outra nova edición da festa de Santa Minia e tamén a volta ao curso a nivel político. Para falar de Santa Minia e de outros moitos traballos que seguramente ten en riba da mesa, pois convidamos o alcalde deste concello querido e veciño de Brión, Pablo Lago. Moi bons días, Pablo, benvido. Moi bons días, Álvaro. Polémica xa, adeus a polémica que hubo o ano pasado, con tronos e relámpagos por a imaxe de Santa Minia, alcalde. Sí, eu creo que foi moi mediática esa nova imaxe de Santa Minia, pero eu creo que xa está amortizado o problema. E, bueno, eso, estamos nunha nova edición que creo que xa nada ten que acordarse. Bueno, esta fin de semana, non? Agora repasamos toda a historia da Santa Minia, pero antes, claro, chega o verán, chega o novo curso político. Que anda o alcalde de Brión? Que proxectos, cales esas carpetas que estén en riba da súa mesa? Bueno, as carpetas son sempre as mesmas, non? Seguir co noso camiño que iniciamos pois xa fai un tempo, novos proxectos, a mellora de todos os núcleos a donde podamos ir chegando, que, como ben digo sempre, seguramente non somos tan operativos como nos gustaría ser, pero temos varios proxectos encima da mesa para novas parroquias e novos núcleos. Temos un proxecto ilusionante que levo dicindo moito tempo e agora xa teño o proxecto encima da mesa á espera de financiación, que é ese auditorio tan ansiado no Concello de Brión, que o levo, a ver, a semana pasada... Está proxecto feito, acaba de dicir? Sí, a semana pasada me puxo o arquitecto municipal o proxecto encima da mesa despois de moito batallar con el. E agora, pois, toca a miña parte, que é buscar a financiación... Hai finca? Hai ubicación? Hai fincas, hasta a finca. A ubicación sería na Rúa Tarrío, ao lado da residencia. Esa finca, eu creo que é un emplazamento moi bo, posto que está ao lado da autovía e é, pois, unha parte importante que haxa bo acceso, vai haber bo aparcamento. E, bueno, só digo, temos o proxecto e agora toca a miña parte, que é a parte política, de petar noutras administracións financiación, e buscar a financiación e ojalá, pois... Ten un custo ambicioso? Pois ronda os 4 millóns de euros, vale, co cal é unha obra moi potente, porque non solamente vai ser un auditorio, senón vai ser un edificio multifuncional donde albergue unha biblioteca inteligente, donde poidamos levar para ali cultura, para que teña un amplo espacio e xerar aí nese espacio locais para a xuventude, para que poidan interactuar e facer cousas ali. Eu creo que é un proxecto ambicioso, hai que pensar en grande, xa o dixen moitas veces, hai que pensar en máis al lado do día a día e pensar en grande. De ilusións vivimos e de proxectos ilusionantes vivimos, e cando se ven feitos, pois a verdade que é unha recompensa. E ao mesmo tempo tamén quero anunciar aquí que xa temos un borrador dun proxecto para humanizar o que é a finca onde se están celebrando as festas a día 12, posto que todos sabemos o problema que hai ca Carballeira, é dicir, iniciouse a primeira fase de sacar os árbores que ali había e estamos, bueno, pois esperando a que nos den autorización para seguir... Sigue pechado, sigue todo... Sigue pechado a parte dos carballos antiguas, a parte nova está aberta, transitable aos peatóns e a seguinte, pois é na seguinte fase, pois volver a plantar outras árbores novos. Pero ben sabemos que se queremos manter a Carballeira, o que non se pode facer é uso dela para meter pois todo aquilo que se mete na Santa Minia, festas. Entonces temos unha gran finca que é grande ao lado mismo das polpeiras, baixando á esquerda, e o que queremos facer aí é pois humanizar esa finca para que xa estea todos os anos, non todos os anos teñamos que andar a correr preparando, senón facer aí unha plaza pois para outras moitas actividades, cousas que se me ocurriron, pois igual facer un auditorio ao aire libre para facer actividades no verán, que sería moi bonito, a finca préstase para eso. Temos o borrador do proxecto, onde se van plantar árbores, facer unha praza e eso, facer unhas gradas, e que este humanizado para todo o ano. Vale. Poderías asumir que un orzamento municipal tamén faría falta algún tipo de outra financiación externa? A ver,
O orzamento municipal, se o digo sempre, é moi curto, co cal temos que intentar traer financiación de outras administracións, pero, bueno, tampouco sería unha obra, pois, milagrosa. Rondaría os 150.000 euros para humanizar a plaza, tampouco non... Tamén estaría o proxecto, falta... Borrador do proxecto. Bueno, pues dúas novidades que nos trae aquí o alcalde, ese auditorio que cada vez está máis preto, 4 millóns de euros sería esa inversión, algo menos, bastante menos, 150.000 esa humanización desa praza, da contorna onde se fai a festa de Santa Minia, que moitos dos ointes e seguidores pois seguramente que estiveron por aí. Claro, a situación da Carballeira, pois eso, non vai permitir de novo adecuarse e demais. A intención que acaba de dicir quitar eses árbores plantar outros novos, non? Sí, facer o mismo que fixemos na primeira fase, que quitar as árbores esas dañadas que había, bueno, despois dos estudios dos laboratorios que nos puxeron encima da mesa, sacar a terra contaminada e seguir replantando para que, bueno, pois, como digo sempre, seguramente a nosa xeración non verá unha carballeira con grandes árbores, pero os que veñan detrás, pois, sí, son dúas fases ou hai máis? Son dúas fases máis. O sea, a piques de entrar na segunda? Na segunda. Sí, estamos esperando o permiso de patrimonio, en canto teñamos, pois seguiremos facendo esa actuación. Bueno, tamén decir que xa os pequenos que se plantaron, pois xa teñen as súas folliñas lúcidas e xa empezan a facer algo de sombra, vale? Período de transición. De transición dura, pero é o que hai, é o que toca. Acaba de ser nova tamén o Concello de Brión por adherirse ao programa Biogen. Isto é unha nova recente de hai nada. Bueno, eu creo que foi algo importante que fixemos adherirnos a ese convenio de Biogen para que as forzas e corpos de seguridade do Estado pois, e tanto ca Policía local e ca Guardia Civil do Concello de Brión estean coordinados para unha cousa moi importante que considero que é esa lacra da violencia de xénero. Eu creo que somos o 30 Concello de Galicia que nos adherimos a este convenio. É importantísimo que todas, xunto con servicios sociais, todas as corpas e forzas de seguridade do Estado pois ten adheridos a este convenio para erradicar esta lacra, como ben digo. Eu creo que foi un día importante para o noso Concello. A verdade que sí, parabéns por esa iniciativa. Outro dos temas que teño por aquí anotados de que vamos falando, a ver se hai pois un avance, esa estrada que hace 543, que é a principal, non? A arteria de entrada e saída para moitos veciños e veciñas. Bueno, falta seguridade, falta reforma, houbo problemas tamén coa empresa adxudicataria. Como está iso, alcalde? Bueno, eu gustaríame non ter que estar aquí falando hoxe desa estrada, senón gustaríame xa que se estuvera feita a obra. Vamos, que non está aínda. No, a verdade que a semana pasada pois recibimos a conselleira de Infraestructuras da Xunta de Galicia, moi agradecidos que ali estuvera para meter presión á empresa que está facendo a obra. Non me gusta nunca falar mal das empresas, nin porque, bueno, todos sabemos o que dá de sí e hai que respetalas, pero neste caso, pois a empresa non está a cumprir cos prazos, a obra estáse executando pois non alá como nos gustaría, pero bueno, vamos a dar un voto de confianza e esperemos que sigan tirando para adiante. Cal sería o prazo de execución? Xa se rebasou ou ainda non? O prazo de execución xa se rebasou. Xa se pideu un aprazamento. Un aprazamento. E agora o que obrigamos a empresa a facer é non seguir abrindo, senón rematar o tramo de rotonda a rotonda que o aglomeren para ir erradicando o problema. Tamén teño que decir, pido disculpas aos veciños por todo o que está acontecendo, pero bueno, era unha obra moi necesaria, moita xente pois non sabe o por que estamos a facer esas beirarrúas anchas. Esas beirarrúas veñen a petición dos veciños que non permitía pois moitos desas aceras transitar as sillas de rodas nin as sillas de bebés, pero a maiores hai unha gran problemática debaixo de todo eso, que é o que a xente non entende, que era o alcantarillado e o abastecemento, que estaba nunha situación lamentable porque estaban tubos de hormigón e non todo como debería estar, co cal, por eso se fixo esta obra. Pois explicacións que temos tamén. Agora falamos de Santa Minia, que ten aí o programa, agora falamos, pero que teño aquí varios temas. Outra das noticias que tamén, aparte compartimos o cartel hai poucos días, penso que o 4 de outubro, se non me equivoco, esa carreira Terras de Altamira, edición medio século casi. Edición número 42. 42, bueno, vai camiño. Esa carreira pedestre popular da Maía que chega ao seu número 42, a donde invitamos pois a todo o mundo que queira participar. Esperemos que o tempo nos acompañe, posto que nas últimas edicións tocounos tormenta, pero bueno, invitar a todo o mundo ese sábado 4 de outubro ás 4:30.
as inscripcións xa están abertas na web de Carreiras Galegas, para os menores de 16 anos gratuito, para os maiores de 16 anos 5 euros de inscripción, creo que está ben. E, bueno, pois un ano máis apoiar daqui ao Club Deportivo Yupersa, que é unha colaboración co Concello, pois fan unha gran labor e se permiten facer este tipo de actividades. Mira, vou facer un gancho para despois da programación, que me explique a programación, pero faulle unha pregunta, vostede me di sí ou non, e despois a desarrollamos ao final. Sin problema. Ten o PSOE, que vostede pertence ao PSOE, un pacto co PP en Brión, si non, e despois desarrollamos? O PSOE ten un acordo co PP en Brión. Vale, bueno, agora o desarrollamos, Sin problema. se lle apetece, porque tamén foi outro dos temas que se ven falando de aí tempo atrás. Sin problema. Santa Minia 2025, sempre o 26 e 27 de setembro. Bueno, esos son os días de Santa Minia, Sí. Despois houve algúns anos que añadimos 5 días, este ano vamos en 3, vale? 3 días máis. 3 diñas, Bueno. 26, 27 e 28. Vale, alcalde, que reseñamos da Santa Minia deste ano? Pois reseñamos, pois como non un ano máis, un amplio cartel para todo tipo de público, para os nenos, para os maiores, para a xuventude. Bueno, vai haber festival de monecadas, a escola de baile tradicional do Concello de Brión, as orquestas Unión e Fuerza, Marbella, o espectáculo de luz e son, que é algo xa moi significativo, que xa levamos realizando uns anos, os fogos de artificios, algúns artistas mismo do Concello, como Ruth, que casi nos acompaña todos os anos, e como non, pois esa ansiada Orquesta Panorama para a xuventude que levan pedindo, que me comprometín no palco da Olimpos fai 3 anos, e que, bueno, seguramente chegue tarde, porque a miña proposta era traela cando tocaba na Orquesta Panorama Fátima Pego, que é veciña de Brión, Claro. e non puido ser. Bueno, este ano fomos quen de traer a Panorama, pero non fomos quen de traer a Panorama con Fátima. Ainda así, pois, intentamos invitar a Fátima para que viese a actuar ela sola, e, intentou, non tiña compromisos, non puido ser, pero témolo reservado xa para o ano que ven. Perfecto, pois mira, xa anunciamos. Tamén estou vendo por aí a un dos grandes, como é Budiño. Pois sí, como non. Dos O grandes, domingo, concerto de Budiño ás 8, esperamos que a xente acuda a velo e a disfrutar destes... Esta é a parte de festa, de troula, con acto institucional, por certo, acto institucional de moitos alcaldes, máis alá das siglas, que tamén o queren acompañar, como ano pasado fomos testemunha diso. Hai moito tamén acordo e amizade máis alá da cor política. A Santa Minia une. A ver, eu penso que a Santa Minia trae sempre cousas bonitas, non? Trae pois esa romería onde nos xuntamos todos, e como non xuntar, é dicir, aquí non falamos de cores políticas, aquí invitas as administracións, Xunta de Galicia, Diputación da Coruña e os alcaldes do arredor, sean nas siglas que sean, porque eu creo que é un mínimo que podemos facer, é un día bonito no que conversamos, e hai que olvidarse das cores políticas, hai que festexar, que é o que estamos. E todo iso, pois, con misas, con actos litúrxicos que son habituais, xente moi devota da Santa Minia, milleiros e milleiros de persoas que acuden a Brión esta fin de semana. É unha das fins de semana de maior movimento no Concello. A ver, para nós a Santa Minia pois é algo que levamos arraigados de toda a vida, a xente de Brión, pero si ti falas de Santa Minia, a xente veña a cabeza a Brión. Por que? Bueno, pois por o que ali se leva facendo desde o ano 1948, son moitísimos anos, hai moita devoción pois por esas misas, como ti ben dís, e despois tamén está a parte pois máis lúdica, que esas polpeiras onde a xente pois ten moi arraigado que hai que ir comer o pulpo a Santa Minia, e moitos deles todos os días, co cal pois invitamos a todo o mundo a que veña a disfrutar, como digo sempre, dun xeito ordenado, e que todo salga ben, que para iso están as festas, para disfrutar. E esperamos aí eses días. Ou seja, que engadindo días e demais, dende cando ata cando temos festa, venres, sábado e domingo. E este ano coincide fin de semana. Coincide maravilla. Bueno, esperemos, decir, a Santa Minia sempre fai milagros, esperemos que este ano non chova e que nos permita desarrollar. Hai unha borrasca aí que ven cruzando o Atlántico, pero estamos todos mirando que si dá a volta ou se sube ou se baixa. Vamos a soplar dende aquí para que dé a volta, a ver se temos sorte. Home, desmellora, é verdade, sí, que a chuvia desmellora. O ano pasado ben é certo que estivemos por ali, algún evento con chuvia e demais,
A xente acudiu igualmente, penso que caiu chuva Sí. polo domingo, non? Sí, houve algún día que choveu. Polo Ayer domingo, falando con, pero... bueno, ca xente devota de Brión que tanto queremos a Santa Minia, falando con algún, decíame, bueno, e se chove que? Se chove, pois temos que ir a Santa Minia como todos os anos Pois igual, xa está. pero bueno, Xa está. esperemos que non chove. Home, se agora nos molesta a chuvia aquí en Galicia non facemos nada, non saímos da casa. Unhas festas que son municipais 100%, non hai comisión, digamos, No. son unhas festas que organiza o propio Concello en sí mesmo. Que orzamento ronda sacar adiante unhas festas da Santa Minia? Bueno, Alcanzáis menos. así, máis menos, Tampouco... supera os 50.000 euros. Vale. Sí, non hai comisión, é unha festa que fai a Administración Pública do Concello de Brión, e dende aquí tamén dar as gracias, vale, moi importante, aos técnicos do Concello, a Policía Local, ao GES e a todos os traballadores municipais que fan posible esta festa. Sin eles, isto sería imposible, como digo sempre, eu son o da foto e o da palabrería, pero detrás de todo isto hai un nerviosismo durante 15 días importante. Todos os anos decimos, bueno, saleu ben, non nos vamos a poñer nerviosos, pero ao final, pois é moita tensión para preparar todo, hai unha magnitude importante de xente, hai un riesgo, hai uns fogos, co cal, pois a toda a xente que fai posible isto, a Guardia Civil e a todos os membros que están aí, os membros voluntarios de Protección Civil que veñen, a Policía Local de outros concellos que colabora con nós, pois dende aquí darlle o alento e as gracias por permitir que isto sea así. Pois hai que agradecer, claro que sí, que moita xente implicada. Por certo, segue o mesmo párroco, Padre José Luis? Sí. Sí, que me botou unha bronca o ano pasado. Que me veo ali grabando a Eucaristía e non lle caeu moi ben. Depois falamos e pedirnos disculpas. A verdade é que, bueno, todo hai que decirlo que... Pero sigue ali, e para saudalo, para entrevistarlo. Nese primeiro momento, pois igual ten un ímbito así un pouco, pero é boa persona. Sí, a verdade é que sí. Un saúdo para él, que o veremos a fin de semana, que tamén ten o seu traballo, ten o seu acto litúrxico, con moitísima xente que acude, como digo, con esa devoción. Sí, ao longo destes días, bueno, pois... Alcalde, pois fin de semana cheo de festa, con actividade e con proxectos que acaba de nomear, penso que non falamos deste asunto, pero penso que temos que falalo, porque é a parte máis política, non? Que algúns pois estarán aínda con dúbidas, aínda que xa explicou, houve comentarios, houve incluso algún comunicado e demais, pero xa que o teño aquí, pois é que non é moi habitual. Quizáis, isto é unha cuestión miña, debería ser máis habitual, porque axudaría a rebaixar dende abaixo e hacia arriba, entendo, a política que diálogo, e parece ser que vostede, en aras dun diálogo, sendo socialista, chegou a un acordo cos populares. Que isto, algún igual lle estoupa a cabeza agora mesmo, sí, o PSOE e o PP acadaron un acordo, vostede fala de acordo, para o que resta de legislatura. Sí, vale, explico moi fácil, vale. Eu creo que aquí trátase de traballar a prol dos veciños e poñer as siglas á parte. Díxeno moitas veces, o PSOE de Brión chegou a un acordo co PP por os intereses dos veciños de Brión, que é garantizar daqui ao fin desta legislatura todos os proxectos e sacar os proxectos en función das necesidades dos veciños, vale? Eu creo que en política deberíamos ser un poquinho máis intelixentes, e digo sempre que eu non son político, que son persona, por eso igual chego a este tipo de acordos, vale? Hai que razonar e traballar nos intereses dos veciños por encima das siglas, e sobre todo nunha administración local e nos concellos como Brión, que son concellos pequenos, que casi nos conocemos todos, que mellor que plantear proxectos e traballar a prol dos veciños. E isto foi o que se fixo en Brión e creo que foi un gran exemplo. E eu creo que o pueblo acolleu ben, que é demostrarlle que aquí non hai siglas, senón o que hai é traballo e esforzo a prol dos veciños. Ese acordo que son unha ristra de medidas a levar a cabo. É unha ristra de medidas, é dicir, tanto o PP como nós plantexamos proxectos que son necesarios para o pueblo, e chegamos a un consenso para sacalos adiante. É dicir, aquí non é a capricho isto sí, isto non, senón é cales son as necesidades dos veciños que están planteadas ao longo do ano. Bueno, pois vámonos sacar adiante, e iso eu creo que é o máis inteligente. Como é a configuración do Concello en número de DIS, alcalde? A configuración... Sí, dun pleno. Pois mira, o PSOE ten 6, o PP ten 4 e o Bloque ten 3. Vale. Hai outras sumas, ou non, pero bueno... dase por feito, eso é ser moi habitual, o que se ven chamando un pacto de esquerdas, pero neste caso, hubo intento de diálogo previo co BNG
como xurde este acordo? Falouse con todas as forzas, o PP quixo entrar, son as cuestións que dicía o BNG que non saiu adiante. Como xurde isto? Isto xurde, vamos a ver, cando pasan as eleccións, pois o resultado das eleccións foi ben claro. É dicir, o PSOE tiña 6 concelleiros, o PP tiña 4 e o Bloque tiña 3. Eso foi o que votou a ciudadanía do Concello de Brión. Co cal, eu me sentei a escoitar o BNG e me sentei a escoitar o PP. Vale? E as pretensións que tiña o BNG pois estaban moi fora pois do que debe ser un pacto para sacar adiante unha administración local como o Concello de Brión. E eu vedes que o acordo non se fixo público nos primeiros meses de legislatura, porque eu tiña que ver que o PP pois iba a cumplir a súa palabra que prometeran, que era sacar os proxectos adiante. Así o fixeron, votaron que sí a todas aquelas cousas urxentes e necesarias para o noso pueblo, e aí veu o acordo. Despois, que eu creo que é un acordo intelixente e que é un acordo que moitas outras partes da nosa política deberían ter en conta para valorar que o que hai que ter acordos de responsabilidade, que eu creo que foi o que fixo o PP de Brión e o PSOE de Brión, ter un acordo de responsabilidade para sacar adiante aqueles proxectos que son favorables para o noso Concello. E eu creo que a política ten que ser responsable, é dicir, todos temos que ir ao pleno e aportar e levar proxectos, pero non tirarnos dos pelos, porque ao final todo que paralizamos vai en contra dos nosos veciños. Debería ser máis habitual. Eu creo que sí. En outros concellos, digo da nosa contorna, onde hai situacións pois semellantes, ¿no? Dun PSOE gobernando en minoría, dunha oposición onde se sitúa o PP e o BNG, onde se prefire gobernar en minoría. Debería ser máis habitual. Algún alcalde o chamou, sen decir que oye, como foi isto? Bueno, a verdade que sí que houve moitas chamadas. Sí. Vale? Sí que houve moitas chamadas porque, aínda que agora todo o mundo di que xa era esperado, é dicir, casi xa a xente sabe máis o que vou facer que eu. Non era esperado, foi algo pois que meditei co tempo e foi demostrarlle á xente que se poden facer cousas co raciocinio e ca empatía de sacar as cousas adiante, vale? Eu creo que se debería facer en máis sitios, vale. E creo que igual abre unha porta para que se fagan máis sitios. Eu creo, creo que é intelixente. Sí? Sí, eu creo que sí. Creo que sí. Pero ten datos, Bueno, teño cousas que escoito. Que sí, hombre. Sí. Eu creo que isto é un pato da lógica, é o pato de sacar cousas adiante, e creo que ese pato pois deberíase dar en máis sitios. Existe este pacto, a vostede lle consta nalgún concello sen que saíse así de forma clara a luz, sen que se fixese oficial? Hombre, supoño que igual sí. Igual, pois, por inteligencia, igual sí. Bueno, está ben. Ao final é diálogo. Isto trátase de negociar, e negociar polos intereses de que? Da ciudadanía, que foi a que te puxo aí. Pois, esa é a responsabilidade, nos intereses do povo. E eu creo que pois expliqueino no seu día, intentaron facer moita guerra pois de algunhas partes políticas que non vou nombrar, con ese acordo, pero creo que a xente o que lle interesa é que as cousas salgan adiante. Tivo que dar explicacións? Son partidos estatais? Son partidos con moita xerarquía, o PP, o PSOE, o PP. Tivo que dar algún tipo de explicacións? Pedíronlle explicacións? Tivo que dar algún tipo de explicacións? Ou se entendeu tamén desde as máximas cúpulas deses dous partidos, entendo que en Galicia. O que se me transmiteu a min desde o partido en Galicia, pois foi que fora algo ben feito, vale. E eu dixeno moi claro, por encima das siglas, direino sempre. Está Brión. Brión, ante todo, é un noso lema de campaña e o manteño. Por encima de todas as siglas, se así me prohibiran as siglas e me expulsaran do partido, seguiría facendo o que fixen, digo e manteño, moi claro. Pois quedadito tamén, Quedadito. Alcalde, vémonos a fin de semana. Penso que íbamos ir o sábado. Bueno, pois ali seredes benvidos, é o día de máis afluencia, pois deso que acabas de decir, esa confraternidade da parte política, dos alcaldes da comarca e das demais administracións. Ali vos espero, como sempre, ali estaremos, para que disfrutedes. Estades convidados ali a comer, a degustar un pulpiño, hombre, que menos, non? Que menos. Vale, pois nada, nos sumamos,
quedades invitados. Pois Santa Minia 2025 esta fin de semana, venres, sábado, domingo, programación que completaremos na nosa redacción, nas redes sociais, na páxina web. Agradecer, como non, o alcalde que nos trouxera algunha desas noticias que penso que son de verdadeiro interese para todos os nosos ointes, especialmente para aqueles que son veciños e veciñas do Concello de Brión, e, como non, analizando ese encontro entre dúas forzas que quizáis, polo que vemos e polo que algún pode entender, non estaban moi afíns a poder chegar a un acordo, pero no caso de Brión pode ser a chave, pode ser a porta de entrada para que outros concellos da nosa contorna, exemplos hai, e os vemos, poidan abrir distintos lazos, quizás non tanto de cara ao que resta de legislatura, porque o 2026 é un ano de transición xa que nos deixa eleccións, pero o 2027, atención, porque pode mudar o que estábamos acostumados a ter por case que porque sí, porque así se estaba establecido, pero 2027 pode traer sorpresas. Bueno, esperemos... Pode traer sorpresas. Como dicen antes, esperemos que a Santa Minia sempre trae cousas boas, vale? Pois esperemos que a Santa Minia traia cousas boas para todos os concellos, e creo que os acordos pois serios e que permitan facer cousas, sempre o digo aquí, todo que se faga ben en prol dos veciños. Se isto funciona, porque o PP non está con áreas de goberno. Non. Está un dos concelleiros do PP, pois está na comisión de Facenda. Vale. Colaborando. Pero non é concelleiro ni ten... Sí. Bueno, é dicir, é o presidente da comisión de Facenda, vale? Vale. E colaborando en botar unha man como fixeron desde o primeiro día. Perfecto. Se as furnas o 2027 deran algo semellante, podría haber un pacto sin ningún tipo de problema con áreas do PP, áreas do PSOE. Sin problema. É dicir, somos personas e as personas vense no pueblo. Perfecto. E nas ocasións non levamos nada escrito. É dicir, ao final, todos somos veciños e o que temos que facer é traballar, pois, como digo sempre, por os nosos veciños mentres aí estemos, e para iso nos puxeron. E tamén hai unha cousa moi clara, non? É dicir, se ves 6-4-3, a ciudadanía dixo algo, non? Pues, eu creo que isto é o que nos pideu a ciudadanía. Pablo Lago, graciñas por vir ata aquí e por falar tan claro de todo. A ti sempre. Grazas. A ti. Por más